Claro, eses 6 puntos extra que deu o público, que fixo a Eva vencedora da noite, foron precisamente os que fixeron que Fran Cañotas, para unha vez que leva os 12 puntos do xurado, queda sin gañar a noite. E que os merecía, É que, no, Eva, non fai falta que quedes ben comigo outra. No, pero eu, así como digo unha cousa, digo outra. Ai, Dios mío. E merecía gañar Fran Cañotas. Toma. Claro, Cañotas. Sí. Cañotas, pero como decía Arsene Iglesias, ojo con la fiesta que non la quitan de los fuciños. Como te sentou, iso. O peor de todo é que eu estaba calculando quen podía levar os puntos para non pasarme a min. Entón, claro, eu estaba aí e dicía Eva no, Canalejo no, tal, non sei que, non sei canto, de repente, pa! Eva Iglesias. O karma. De verdad. O karma por qué? Eu quería ganar, Lau, ti non queres ganar. Ti ves aquí pasar o rato, non queres ganar. Non, María. Ela ven por devoción. ¿Cómo estamos? Hai competitividade. Recordamos que eses 6 puntos súmanse os que fixeron no baile. Fran Cañotas fixera o ben e levara tamén unha moi boa puntuación no baile.